En total son ao redor dunhas 50 as familias do municipio que se quedaron fora da última convocatoria de axudas municipais para o comedor escolar. E iso a pesar de cumprir cos requisitos exixidos dende o Concello. A mesma convocatoria non se fixo nunhas boas condicións, as familias trasládanos que entre elas falan de se lles toca a lotería, non? Os requisitos ou a forma de cribar entre quen accede ou non accede a esas axudas é moi vaga, e nós o que entendemos é que todas as familias que cumpren os requisitos mínimos para acceder a estas axudas deberían de gozar das mesmas. A queixa dos nacionalistas propiciou un compromiso por parte do equipo de goberno de tratar de solucionar este asunto á máxima brevidade de tempo posible, debido a unha falla de previsión nos presupostos, sacando uns novos fondos para que estas familias que quedaron fora das axudas poidan optar finalmente tamén a elas. O goberno do Concello de Noia accedeu a intentar solventar a situación, dixeron que en 2 ou 3 semanas se podería sacar uns novos fondos para que as familias poidan acceder a estas axudas, pero que tamén lle imploramos é que para o ano que ven non se volva a producir esta falta de previsión que o que desemboca é pois nunha situación de incerteza para as familias.